A confraría nollesa abrirá a actividade marisqueira o próximo luns 10 de setembro. Así o acordou a Asamblea de Socios celebrada este pasado domingo, na que se analizaron tamén as normas que rexerán a presente campaña extractiva. Na xuntanza acordouse a hora do inicio do traballo, que estará fixada para as 9 da mañá, tanto para o marisqueo a pé como os da flote, e tamén os topes. Os da pé empezan con 20 kg de berberecho, 5 kg de japónica, 3 de babosa e 3 de fina. A ameixa da flota é igual que os da pé, o tope é 30 kg por tripulante, o primeiro e o segundo, que é a novedade, o terceiro 10 kg. A ameixa o mismo, a ameixa pois collen igual son 5 de japónica, 3 de babosa e 3 de fina. Haberá que agardar o luns para ver como se presenta a campaña. Aínda que pensa que será inferior á do ano pasado, o patrón maior mostrouse optimista, esperando obter tamén uns bons resultados. A abundancia de berberecho de terceira, así como tamén de ameixa babosa e xapónica, pode traducirse nunha boa cotización en lonxa. Todo apunta a que non se darán os resultados acadados nas últimas dúas campañas, onde se rexistraron tanto récords de capturas como de facturación. Temos bastante berberecho de terceira, tamén cuarta, pouco de segunda, pouco de primeira, pero bueno, hai casi todos os bancos para arriba hai berberecho de terceira, babosa e japónica, e bueno, o importante é que vala ben, o que hai moitísima cría, está infectado todos os bancos marisqueiros, que o cal cando hai cría hai futuros, e sempre cando nos respeten as riadas fuertes deste inverno, e hai moitísima cría, bueno, por todos os bancos, Misela, Freixo, por todos os sitios, e bueno, eso estamos contentos por parte tamén por eso, e bueno, estamos con ilusión, nos pensamos que se vale ben, vai ser unha campaña boa, pero non como ano pasado, que foi de récord. A apertura estará condicionada tamén aos resultados de toxina que realizará o propio Pósito e o Intecmar ao longo desta semana.